Saúdos, benvidos. Hoxe acompáñanos nesta sección de la entrevista Paulo Vázquez, coordinador de Sustinea, e con ele imos abordar dúas problemáticas que hoxe preocupan especialmente en Ourense. Benvido, Paulo. Bo día. Falamos de dúas cuestións, unha a que frena a mozos e mozas para poder independizarse, que é o tema da vivenda. E por outra parte, outra que nos preocupa casi tanto ou máis, que é o incremento da soidade non desexada. Sustinea deulle unha volta e trata de buscar unha solución. Así é, bueno, xa incluso polos nosos entornos, Sustinea ten moita xente, socios e traballadores que están nas idades máis difíciles para independizarse, que rondan os 25 ou 30 anos. E vendo un pouco a problemática que temos na cidade de Ourense, a pesar da increíble cantidad de vivenda que está abandonada, que non está en uso, estamos rondando unha media de alugueiros de 800 euros, algo que é inabordable pola xuventude a día de hoxe. E de forma creativa buscamos a maneira de darlle solución a eso e vimos outra problemática, non? Que tamén encaixaba perfectamente coa solución, que era a cantidade de persoas que viven solas. Tamén na cidade de Ourense, persoas maiores de 75 anos rondan un 30 ou 40% de persoas que viven soa, o que é un gran risco para a súa saúde, para a súa independencia e para o seu día a día. Entonces, bueno, pues nesas tesituras nos atopábamos. Nace así un programa no que colabora a Caixa que se chama Xerando Conexións, Conectando Xeracións, non? En que consiste ese programa? Pois ese programa plantexámoslo a la Caixa, fomos unha das poucas entidades da cidade de Ourense e de Galicia que recibimos financiación, e o que plantexábamos é que Sustinea dentro das súas capacidades e intentara poñer en contacto a persoas maiores e a persoas mozas. A idea é que dentro deste ámbito de colaboración nós somos intermediarios, somos entidade colaboradora tanto dos participantes, que son as persoas novas, como das persoas maiores, que son as que aportarían a súa vivenda, e o que faríamos son entrevistas para poñelas en contacto, darse a coñecer, e nestes primeiros meses de convivencia, pois darles un soporte tanto a nivel moral, como psicolóxico, como incluso do día a día de tarefas de casa. O que queremos é que as persoas maiores teñan unha persoa que lles axude e as persoas novas non paguen alugueiro, simplemente o que fan é compartir gastos. Falamos de persoas maiores que se atopan ben de saúde, o suficiente como para vivir de xeito autónomo, pero que viven soas. Sí, e ao final iso é unha problemática, non? Efectivamente, o que non buscamos é tampouco suplir traballos de asistencia social. De cuidador. Efectivamente, son persoas que teñen que ter autonomía na súa vivenda, pero simplemente que o seu día a día se sinten nunha situación de casi abandono, poderíamos decir, porque hai moitas persoas que coa súa idade se sinten completamente abandonadas, ou ben por circunstancias obrigadas, ou ben por elección a mellor da familia. Lémolo cada pouco, como titulares en prensa, moitos deles pasan o día inteiro sin falar con outra persoa que non sexa o panadeiro ou a caixeira do supermercado. Isto aliviaría un problema moi importante. E por outra parte, nunca os mozos e mozas o tuveron tan complicado para independizarse, non? Acceder a unha vivenda, a pesar do que ti decías ao principio, de que temos a cidade chea de pisos baleiros, hoxe en Ourense é moi complicado. Oxe, é casi imposible poder alugar, e xa de maneira autónoma, de maneira individual, casi imposible, a non ser que sexas un traballo de moi alto standing, non por chamar de alguma maneira. E entón, sí, basicamente o que buscamos é que estas persoas mozas fagan compañía, axuden en pequenas tarefas do día a día, pois, bueno, por final tamén non deixa de ser un cohabitamento, non? Un piso compartido. Efectivamente, un piso compartido, pois as tarefas entre dous levanse mellor que unha persoa soa, e se unha desas persoas ten maiores dificultades, sobre todo por un pouco cuestión de idade, non? Que, pois, ao final non te comportas ou non tes a mesma xilidade e a mesma independencia con 75 que con 30, 35, 25, que é o que estamos intentando. E ao mesmo tempo, pois, simplemente por unha cuestión psicolóxica, non? Para as persoas maiores ter con quen falar, que sabemos que les gusta tanto, ter con quen compartir as súas inquedanzas ese día a día, pois a nivel psicolóxico, a nivel emocional,
é unha axuda moi importante para elas. O programa está empezando a dar os seus primeiros pasos, non? Que é esa toma de contacto, sobre todo cos maiores, que poden ser igual os que teñan un poquinho máis de desconfianza, explicarlles en que consiste. Efectivamente, estamos nesa fase que consideramos que é a clave e a máis dificultosa, porque sí que con persoas mozas xa temos moito máis contacto, xa temos falado con varias que están moi interesadas e estamos nese punto nestes momentos de estar en contacto con asociacións de veciños, asociacións ou centros de día, centros de maiores, asociacións que traballen directamente coa terceira idade para dar a coñecer o programa, animalas e sempre coa titoración de Sustinea sempre se poden sentir un pouco máis arroupadas. Quer dizer, non é que simplemente nos as poñamos en contacto con unha persoa moza e se acabou, sino que vamos a facer unha entrevista, terán eles mesmos tamén a capacidade de decidir, é dicir, non é unidireccional, é dicir, non é, mira, esta persoa é a que te interesa a ti e eles non poden decidir, sino que, teñen unha entrevista e os dos se teñen que gustar. Ao final non deixa de ser como unha especie de un first date, pero dentro da perspectiva máis social. Paulo, este é un programa de características similares aos que están funcionando moi ben no resto de Europa e mesmo en España temos exemplos de que funcionan. Sí, funcionan. En Madrid, de feito, un pouco para toma de datos e toma de contacto, falamos con varias entidades en Madrid que están funcionando, que se levan en torno a 30 anos traballando con esta problemática e con esta sistemática e entonces temos o hándicap de que sí que funcionan, o sea, temos o coñecemento de que son proxectos que teñen duración, que teñen viabilidade e que teñen éxito. No que nesta primeira fase de toma de contacto, que vos atopades por parte dos maiores? Que é o que máis lles preocupa? Pois a desconfianza, e é entendible tamén, porque ao final non deixas de meter a unha persoa que non coñeces a vivir contigo, a pesar de que entendendo que teñen esas dificultades ou esa soidade, non deixa de entrar unha persoa a túa casa para o día a día. Invadir un espacio que ata ahora era solamente teu. Claro, e que seguramente leven anos vivindo nese espacio en soidade tamén, que tamén ten as súas partes positivas que é a súa comodidade e a súa independencia, non? Pero o que estamos intentando, te digo, é intentar animalas para que teñan esas entrevistas, esa primeira toma de contacto e sin un tipo de compromiso para decidir se lles apetece ou se non lles apetece. Vos tratades con moitísima xente moza e mozos, non? Que participades en moitos programas de intercambio a nivel europeo e cando chegan aquí, claro, atópanse con esa problemática do acceso á vivenda. É algo que trasladan que suceda a nivel europeo? Non tanto, pero tanto o prezo da vivenda como a dificultade incluso de atopala, porque xa non é unha cuestión que sexa difícil, o sea, que sean caras, é dicir, é a dificultade incluso que non as hai, é dicir, por unha vivenda hai 20, 30 persoas intentando conseguila, entón, ao final, que se consigue con iso? Pois que os precios son abusivos porque ao final non tes capacidade de decisión, porque sí ou sí tes que aceptala nas condicións que che dean. E incluso eles o que nos falan tamén son os precios dos servizos do día a día, os prezos da auga, o prezo da luz, tamén lle sorprende moitísimo o caro que pode ser pasar un inverno en Ourense por os precios das calefaccións que tamén consideran que son abusivos. Agora estamos atopando con que hai moitas persoas que non teñen acceso xa á calefacción, porque hai vivendas en Ourense que se están utilizando que non lles vamos a chamar infrahumanas, inda que poderían selo, que non teñen sistemas de calefacción, que non se poden permitir enchufar nada, polo prezo que está este fin de semana era unha locura, veíamos o prezo da luz e subían máis que durante o resto do ano. Os que volven, os que mandamos de Ourense fora e volven, danse conta tamén, perciben esa realidade tan distinta aquí? Sí, porque xa te digo, de feito, eles falan de que a xente que está fora, pois estamos falando de lugares como Viena, Budapest, Berlín, a capacidade e a cantidad de mozos e mozas que están independizados é moitísimo máis alta da que está aquí. Entón, xente que a mellor vai de Erasmus ou vai a facer un proxecto de voluntariado durante 8 ou 9 meses, cando volve, a pesar de ter traballo, ten a losa ou o hándicap de que ten que volver a casa da familia porque non ten capacidade de independencia. Alguén que nos estexa vendo agora e que quera participar no programa, tanto mozos ou mozas como persoas maiores, que deben facer? Pois nada, simplemente
contactar con Sustinea nas nosas redes sociais, tanto no Facebook como no Instagram, a través da nosa web, que é www.sustinea.org, ou achegándose ao noso local, que está na Rúa Turuxo, número 1 baixo, chamado por teléfono tamén, e asesorarémolos e falaremos con eles encantadas. Pois seguiremos pendientes do programa a ver como evoluciona e a ver se polo menos alivia un pouco esa situación tan tensionada en Ourense. Sí, confiamos que sí. Moitas grazas, Paulo, como sempre. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis.